O primeiro dos cursos sobre habilidades digitais ten por obxectivo formar os usuarios no manexo básico de ordenadores para paliar a fenda digital na que se ven sumidos especialmente os máis maiores. Impartirase tamén un curso sobre certificado digital para facilitar a realización de trámites administrativos a través de internet. En primeiro lugar, sobre as habilidades digitais, que comeza o día 16 de outubro ata o 24 de novembro pola mañán, e pola tarde dende o 17 ata o 23 de novembro. Estes cursos están pensados para traballar con xente que se encontra dentro da brecha digital e conseguir que perdan o medo ao emprego do ordenador e dos medios electrónicos a día de hoxe e consigan facer un uso básico. Non están enfocados para xente que xa ten coñecementos do medio multimedia, pero sí para que podan comenzar a perderlle ese medo, utilizar un procesador de texto, van a saber utilizar un ordenador en xeral, navegar por internet, etc. En segundo lugar, teremos un curso de certificado digital para conseguir que a xente consiga relacionarse correctamente cas administracións pola vía electrónica, optando a obter o seu certificado digital durante o curso, que sepan descargalo, que sepan telo na súa computadora, facer uso del, renovalo, conseguir así desta forma tramitar as súas xestións de forma normal ca administración electrónica. A última das propostas, que terá lugar o 26 de outubro, consistirá nunha charla de 2 horas sobre ciberseguridade. O de ciberseguridade é unha charla. Ven un formador da Facultad de Informática de Coruña e é especificamente un día. Son 2 horas e un impas no medio, un descansiño no medio, porque podan surgir dudas e fagan as preguntas correspondientes. Todas as actividades serán de balde e xa se pode formalizar a inscripción ben a través da web do CEMIT ou nas propias instalacións da aula emprazadas en Cubeliños.